Meu pai deixoume o barquiño, miña nai deixoume o mare. Meu pai deixoume o barquiño, miña nai deixoume o mare. Eu traio-che, miña fina, peixe fresquiño do mare. Eu traio-che, miña fina, peixe fresquiño do mare. E veñin, e veñin, e veñin, e van sardiñas fresquiñas de pola mañán, de pola mañán, de pola mañán. E veñin, e veñin, e veñin, e van. Penso que desde pequena sempre me quixen dedicar ao mar porque vía ao meu abuelo, aos meus tíos, ao meu pai chegar e vía que tiña as tardes libres, vía que se reunían depois todos no choio a facer as redes todos en familia, que falaban das aventuras que lle pasaban pola mañán. O que non sabía é que por ser muller me iba a topar con algunhas dificultades. Dime. Xa baixo. Chao, chao. Desde pequeniño gustoume sempre vir ao mar. Era o soño que tuve. Na miña casa sempre houve barcos, sempre me gustou o mar. É che casa a miña vida, comprendes? Aí nel nacín del vivo. Criame del e vivo del. Nós na miña casa fomos toda a vida mariñeiros, todos. Meu pai, meus abuelos. E nós seguimos, que para que o futuro do mar agora está, ou eu veixo bastante complicado. Eu empecé a ir ao mar con meu pai, con meu abuelo Noeta, con meu tío Baristo e con meu tío Manolo. Gustábame que era unha que estaba super cómoda con eles no mar porque me enseñaban e querían que aprendera, e outra que é un traballo que estás libre porque te está como dando aire na cara, é un traballo que te dá moita libertad. Ela gostaba a playa, gostei toda a vida, era de moitos amigos toda a vida, estar con uns amigos, con outros, pouca casa, de casa nada, estudios tampouco para nada, nunca lle gostaron. E un día le ven ao mar así en tempo de verán, e gostoulle o mar, e papá volvo, e ao final enganchóse. O primeiro día que ven gostoume, porque nunca pensei que lle gostara ela vir. Viña de cachondeo, como fora de cachondeo. Pero despois, cando tomou a cosa en serio, aí xa me defraudoume un pouco. Pero ao final, cuidado, ao final gostoume tamén que veña. Din que non é un traballo para mulleres, pero todo depende, comprendes? Ela gostalle, ela disfruta, eu contento. Eu creo que non hai máis mulleres no mar porque veno como un traballo moi duro, que realmente é duro, e ven así como un traballo máis de homens polos esfuerzos, porque hai que madrugar, estar tempo fora da casa. O meu nombre é Jennifer, ainda que todo o mundo me chama Jenny, ou hai moita xente que me chama Noetiña por un apodo familiar. Cando vou a vender a muros ou algo, casi todo o mundo me chama Noetiña, que me sinto orgullosa. Antes, cando ti eras pequeno, abuelo, había algunha muller que iba ao mar, non? Había como agora. Non, como ahora non, porque ahora casi non hai. As mariscadoras houve toda a vida. Pero dijo sin ser mariscador, hai algunha que iba Había, sí. co home No mar, sí. na chalana ou non? Aló. E ti fostes con algunha vez que trouxe? No, eu non. E ti nunca levaste a abuela fina, logo?
Íbamos a Lubeira a comer sardiñas a Lubeira, a isla, non? Ao mar a traballar, non? O mar non, Fina andaba de mariscadora, como a cara veía hoy en ao mar. Tu avó era fito de vida mariscadora. Traballaba de carallo, máis que no mar, porque a coller o lungo, apañar o lunguero co sacho, era jodido. Andaban todos así, logo. Pero hoxe así a vida, miña filla. Eu cando andaba ao mar, empezamos a andar ao mar, e non levábamos nada no mar, nin radar, nin próter, e non levábamos o aquilo. Non había, antes non había ningún aparato. Ahora sales da casa e xa sabes onde está a boia. Saliendo, unha muller pode ir ao mar a defender o mar como un home, xa un cuanto todo. Entendes? E hoxe hai aparatos. Daquela, mira, daquela xa en primeiro lugar, os barcos xa non tiñan cuarto de baño. Vou vai a mexar perdonando, e xa mexa nunha roda dun coche. Pero a muller, carallo, que é moi diferente, non? Digo eu, para mí. Hoxe non, hoxe cambiou todo. Hoxe un barco ten cuarto de baño, ten tal, a ver se entendes, ten para duchar, antes non había nada deso. Todos os homens ven as mulleres máis débiles, hai que ser un pouco realistas. Non están acostumbrados a esos esfuerzos ou non sei. Pero o mar hoxe non fan forza ninguna. Bueno, Hoxe o mar é manoable. pero bueno, se lle meten ganas vale calquera. Mulleres, homens, é igual, non? Como calquer traballo. Bueno, é importante que vayan ao mar saber o que é o mar. É duro, sí que é duro. Así Pero non chegan bueno, a casa e berran cos homes. É É verdade. importante. Sepan o que é o traballo no mar, non? Pero agora, xa son máis policías e maestras, tamén podía haber mariñeiras, non? Digo eu, non teñen igualdade. As mulleres de aquí non están adaptadas e non queren. Mas está mellor na casa de pregaseiras. Miña gustei moito facer a pota. A pota é o fuerte dela. Miña caldeira é o carao. Ainda é boa, que non fan todas. Cando conocín a Jenny, pois, en realidad, bueno, eu tiña outra moza, sabes? Bueno, fui conocendo, e claro, gustoume a súa forma de ser, entón, deixen a outra moza por Jenny, non? E nesto que, claro, vas conocendo a Jenny é moi diferente a todas as chavalas, sabes, con cales estuve. Jenny, para estar con Jenny, penso que hai que entendela, sabes? Que ti, se és un chaval celoso, xa non podes estar con Jenny jamás. Un chaval que teña o mínimo de seres non pode estar con Jenny, porque Jenny sempre está rodeado de homes, sabes? De tíos. Os amigos de Jenny son todo homes. Pois Jenny relaciona así con todo homes. Jenny vai a un bar e é un home. O mellor ao principio, que dis, joder, non entendes, non? Porque as outras chavalas eran diferentes, as outras chavalas chiquismiquis, tal, ou ao mellor de compras ou iban tal, e te daban máis importancia a eso, que tal. E Jenny non, Jenny xa lle dá máis importancia a outras cousas. Jenny ao mellor, coche un sábado, pois dille a Jenny, pois de ir a un balneario, ou coller unha chalana e ir a pescar, e deixa o balneario de lado e colle a chalana e vai a pescar, sabes? Ese é Jenny. Pois eu sempre lle dixo a miña nai que en vez de nacer muller tiña que haber nacido home, porque realmente fago todas as cousas que fan, por exemplo, os meus amigos ou que suelen facer os homes. Por exemplo, me gusta o fútbol, me gusta así o mar, que é como un traballo máis ben masculino que femenino, me gusta xogar a partida. Eu creo que é por culpa de que, como sempre estuven máis amigos que amigas, porque aquí no pueblo xente da miña edad, mulleres non hai, son a única, entón sempre estuve rodeada deles, pois eu creo que é deso. Estábamos de vacacións en Canarias, e o pai, bueno, caeralle un mariñeiro, non? Entón, tiña falta dun home, o pai, para ir ao mar. E claro, comentaron a muller e eu dixeralle que non había ningún problema, que eu teño os títulos do mar e que sí, que iba con eles e fomos os tres. Bueno, viñemos pa aquí, preparamos todas as nas, preparamos todo e fomos pa mar os tres. E cando vas tres nun barco, non hai opción de ir no puente, sabes? Os tres teñen que traballar, porque non hai máis. Bueno, eu mareaba moitísimo, sabes? Eu vi eso unha cousa, que eso non era pa min, vamos. E nada, vía ela como se nada. Entón eu dixía, Dios mío, que débil son eu, non? E que forte eres ti. Porque ela traballaba con el que nada, eu estaba xa de rodillas vomitando, eu xa caía dun lado ao outro. O tal, e ela ríase, o tal, o dixíamos unha broma, sabes? Ele traballa, ao mellor, fora, en cubierta, e despois de cubierta, cando ven pa terra, ainda fai guardia, sabes? E, mentres que Jenny facía guardia, pois, ao mellor, os mariñeiros descansan, sabes? É dicir, a Jenny, ao mellor, os mariñeiros vas tirado abaixo, no catrio, ou vas tal, pero Jenny vai dormindo no puente. No puente, pois non dormen, descansan, sabes? Que sempre hai ruido, sempre tal, porque preocupase moito polo pai.
porque Jenny tamén é a debilidade, e Jenny tamén é moito o seu pai, non? Un día viñonos pa terra, xa terminaronos todo o traballo, e chegando ao sentolo de Fisterra, un golpe de mar nos dou no costado pola popa, o barco se escorou, entrou agua por todos os lados, o meu pai estaba descansando na proa e viño xa correndo para o puente, ao querer entrar no puente caiu. Eu ao primeiro non tiña medo ningún, pero cando vin ao meu pai as lágrimas nos ollos, me empezaron a temblar as pernas, que xa pensei que íbamos ao fondo de verdad. Foi un dos días que máis medo coñi na miña vida, andando ao mar. Viñeron pasando por un sitio que non se podía pasar. Ela sabía que non se podía pasar por aí. E viña ela, mas outro mariñeiro do puente, viñan os dous. Pasamos todos os días, pero non estaba o tempo. Pero cando hai moito mar por ese sitio non se pode pasar. Pasou ya ela, como se pasara, como se viñera eu, fui un despiste. Todo se quedou nun susto porque o meu pai parou o barco, como que surfeamos a ola e demos atrás e non pasou nada, gracias a Dios. Chegamos a casa e nadie lle dixo a miña nai, pero o meu pai de noite se despertaba con sustos no corpo e a miña nai me preguntou por qué e eu tuve que contar. Bueno, eu sabía que algo tuvo que pasar, pero nunca me imaginei que sería eso. E cando me dixeron, o pai non a quiso chamar para ir ao mar ese día. Outro día, para levantarse a 5 da mañán, non a chamou, pero ela estaba alerta, fui. Pero eu puxen un despertador e baixei como si nada para que vira que non collín medo e que había que seguir traballando porque son cousas que pasan no traballo. E outro día dixen, mira, agora vas ti como o mar, levas ti o barco. Para dar confianza, porque senón sabía perfectamente que non me quería volver a estar no puente. O primeiro día non quería vir, non quería vir no puente. Dixe, no, papá, que no, olvídate. Se rompe o barco, que se joda. O importante somos nós. E pois me contou o pai o que pasou, e dixen, bueno, este jamás abandonará logo o barco, porque isto non é normal. Estiveron a piques de ir ao fondo todos. Pois non colleu nin con esas, colleu respeto, pero non colleu medo. É o traballo que sabe facer, é o traballo que quere facer. Eu teño que respetalo. Eu o primeiro que fixen cando supín que estaba embarazada foi dixille aos meus pais. De feito, fui a primeira persona que lle foron aos meus pais. E tiña algo de medo porque si que quería que eles, como me sobreprotegen así moito, pensen que non me iban a deixar seguir indo ao mar. E lo único que nos dixo é: eu quero ter un fillo. Vale, pois teno. Dixen eu, pois ten problema teu. Agora di que tens que crialo e mantelo. Sí, eso non é problema. É o único problema, é o único que quero saber e que meu pai me siga levando ao mar. Foi o único que puxo de peros. Eu, bueno, eso... Dixen, eu creo que os primeiros meses van ser un pouco fastidiosos como para seguir ao mar e despois basta que esperar uns anos. E o pai sí que apoiou máis. O pai dixe, bueno, coño, bueno. Dixe a criatura con tua nai e ti ves para o mar se queres, se non, buscas outro traballo. Ala. E non vai ser máis rollo. O mellor ela tamén cambia a criatura, porque che vai cambiar moito. Moito, moito. No, pero mira, Fanny vai para traballar, además ten unha nena e miña irmá deixa contigo. Pero Fanny vai para traballar ás 4 da tarde, Jenny ten que ir ás 5 da mañán, se vamos a volante vamos ás 2:30, é toda unha noite, e que non che dé a lata o rapaz que non durma, e despois cando veñas do mar se son ás 5 da tarde, a ver que horas descansas, que hora das de mamar, que hora tendes rapaz. Pero isto mesmo, se xe pequeniño, despois xa vai. Saberás. E se non, colle levo comigo para o mar, que vai aprendendo, xa desde pequeno. Sí. Mételo a dormir ali do cáter abaixo, non? Home. No, Jenny, no. Sabrás que nos vai a cambiar todo, Jenny. No, porque a chica de aduanas e nai, además, mira, traballa en aduanas. Eu non chego que non, que mellor cando a criatura teña, pois, 2 aniños, que sí que vas a mellor seguir o... Pero mentras non vas coller ese ritmo, se non saberás. Porque non vas querer ti ir. Non sei. Non. Ti pensa que o mar, ahora vas a deixalo mellor por durante 2 anos, ou así. 2 e medio. Despois que sí, que se van a axudar eu, que che van a quedar con el, sí. Pero tens que parar polo menos esos 2 anos e medio. Ten que ser antes de que papá se jubile, para que nadie me roube a herencia do barco, Tranquilo, que te podes subir hasta os 7 e pico, bueno. Non te preocupes. Vai como teu abuelo Noete. Sí. Pero bueno. Pero tú estás pensando, non? O que che vai cambiar? E se non me cambia? Se non se cambia o que? A vida?
Leva o fillo contigo ao lombo, que te meto. A ver, sí que te vai a cambiar, Jenny. Lle cambiaron a todas e tú non vas a ser a única. Pero non valgo para estar na casa no sofá toda a tarde, ou... Pero despois hai algo que che reclame, o. Non fai falta que estés do sofá, tamén podes dar unha volta, pero vas con teu fillo por aí, non vas dicir, Pincho, Melissa, vamos a tomar unha Coca-Cola. A la media hora, Pincho, Melissa, vamos pa Fisterra, no. No. Vamos por aí. Non, porque te vai a cansar de tantos lotes que tens que levar pa aquí, para allá, pa aquí, para allá. E despois é diferente, despois o pai da criatura traballa aquí, tens que traelo de vez en cando, tens que... A ver, é diferente, Jenny, sabrás. Tranquila, que non vai a ser unha cousa de morte. Tranquilo, que non vas a morrer, non morría ninguna aí. No verano teño que quedar co bebé porque José ten que estar aquí no bar. E no inverno, como teño que ir ao mar, queda José co bebé. Ai, tamén. Temos que turnarnos, é así. Ti hasta que nazca a criatura e estes uns meses e tal, tú non vas a saberás como despois vas a cambiar, Jennifer. Como cambiaron todas, Non vas a ser a única. Non che dixo que dentro de 2 anos e medio ou 3 que queres volver e que podas facer algo de rutina do mar. Pero vais a cambiar moitos horarios, vais a cambiar moito a vida. Bueno, pero tamén pode ir a venta, pode Podes ser a cambiar pa redes. ben, xa men, ves? Pero xa cambias. Xa non vas por alta mar. Xa é diferente. Non é o mismo, te sale a criatura dun carrito e te estás atando unha rede. E estás mirando para ele. En mi caso yo trabajaba de ayudante de cocina, aquí en este restaurante del frente, en el Mesón Cabanel, y yo tuve que dejar mi trabajo, que me gustaba, e irme a trabajar con mi marido, de dependiente en la tienda, en el supermercado, porque no podía por los horarios. Eu, no meu caso, o meu home fai de todo, o sea, plancha, pon lavadoras, cociña, fai de todo. Pero sí que falta moito todavía. Eu creo que ainda hai homes que van a traballar e as nais son as que teñen que tirar máis da casa, dos nenos, pero bueno, algo eu creo que melloramos, pero falta todavía. Mi marido no es tan aplicado como el de Alba y de momento tengo yo que levantarme a las 6:30 de la mañana para poner una lavadora de la niña, cuando termina esa, poner luego una lavadora de ropa mía y de él y luego tirar de la secadora, porque si no me es imposible llevar a la niña a la guardería y luego llegar a tiempo a las 9 de la mañana para abrir el negocio. Eu levantarme ás 2 e 3 da mañán, marchar a traballar tendo bebé, é que para min sería imposible. Porque sobre todo os primeiros meses, el ten 9 meses e sigue despertando de noite 2, 3 veces. Que vas a dicirlle a unha persona, mira, quédame con el, eu non iría tranquila para traballar, se das o peito, xa non poderías dar o peito, é que para mí sería imposible esos horarios. Falan moito hoxe en día de sí, conciliación familiar, moi bonito e tal, pero non dan axudas a eso, a mí me parece todo un cuento. A ver, un cuento chino. Para min é un cuento. Eu decidí informar unha familia con José porque ele é unha das únicas persoas que me entende e me comprende como son. Ti crees que cando vas para o mar cando hai moito mal tempo, eu quedo claro na cama, porque ti máis ser 2 da mañán, 3. Ti crees que eu quedo na casa e que, non sei, que non me preocupo? No, sei que te preocupas, pero xa sabes que non me pasa nada. Xa, porque ti é como se fueras de ferro. Pero que no futuro, pois eu vexo que é un traballo bastante duro, ao mellor, non sei, para ti, ao mellor, sabes? Ti non o ves así? Ti crees que no futuro o veste no mar? Eu sí. Traballando como traballas ao mellor hasta ahora, sabes? Se estando como estás, encubierta, traballando como que máis, porque traballas igual ou máis que calquera mariñeiro dos que se van a bordo, está claro. E penso que ao mellor cando teñamos un rapaz que vas a aguantar de jugar no mar, ao mellor. Non sei, hasta aquí viva eso non sei, pero a mellor sí que vou con máis preocupación ou se vos tedes que levar ao médico ou algo, pero é que eu non o vexo como aí, como se fora para o Gran Sol, vexo que calquera chica vai ou calquera chico vai a unha gasolinera a 6 da mañá e ven ás 4 da tarde, eu no mar igual. Pero ti vas estar cansada, para o mellor chegar do mar e leválo tú e o teu fillo. Xa, eso sí, pero a ver, eso non o sei, hasta que o teño non o sei. Non, pero eu xa te seguro 100% que ti aguantas ese tuto e que vas facer eso xa o 100%. Para min a familia é todo, porque eu sempre me refugio, sempre conto con todo o mundo da familia, e para min a familia é superimportante. Meu abuelo Noeta, para min, pois foi unha das persoas que máis me enseñou, por exemplo, do mar, e me sigue enseñando,
aínda que tamén moitas veces pasamos os días berrando, porque el quere todo como era aquela vez e as cousas cambiaron, pero bueno, en realidad eu quero moitísimo, para mí é como un pai. Para mí meu pai é unha das persoas máis importantes da miña vida, porque un pai, un amigo, para min é o todo. Depois como jefe, pois non hai diferencia ninguna. De feito, se ten que berrar a alguén, sempre mo fai a mí para que escoiten os demais. Miña nai, por exemplo, non a sobreprotejo tanto como o meu pai, porque sei que ela se cuida, pero verdadeiramente é a persona máis importante de toda a familia. E se temos algún problema, nós sempre vamos a xunta a ela, sempre a machacamos, e ela sempre está aí para solucionar todo. E logo outro día, por que non querías que eu fora ao mar? Se non me iba a pasar nada. Porque, carallo, estabas pola estada que vomitabas, me cago, non me digas. Pero se gomito, gomito. Gomitas nas tabernas, como mar non se pode gomitar. Pero non gomito porque me maree, senón gomito polo embarazo. É algo normal. E logo os que non van ao mar non gomitan, logo as mulleres que van ao mar están en estado, gomitan todas. Por que alo? Por eso. A mar non van ao mar. Pero ti outro día non me querías deixar ir, que me dixestes, non vai, dejas? Porque che quero moito. Ah, vale. Será por eso, outra cousa non vexo. É verdade. É unha bala, é o artista, é unha bala. Ela pagalla todo. Ela xa leva ao barco, leva todo. Ten enamoramiento tamén, non? Pero non ten ningún problema. Eu vexo ben que a muller van ao mar, pero non... Aquí non tiran moito que vayan a mulleres ao mar, non sei por qué, pero non tiran moito. Además é un oficio, a mí pareceme que o mar para así, o oficio que andamos nós, que é algo traballoso para as mulleres, para chavalos, non? Digo eu. Oxe van, claro, van porque van no puente, en aparatos, pero para ir a un gran sol. E non te fixes na Coruña, cantos centros de barcos hai na Coruña, e mulleres non ves moitas, Así que, a igualdade, estou de acordo con a igualdade que sea, pero en moitas cousas a mí non me vai esa da igualdade. Mas non son machista, digo a verdade. Se for aquí pola ría, sí, pola ría, ainda iba tirando, entendes? Pola ría ainda vai tirando, pero aí pola costa manda carallo, entendes? Anda en mar, oleajes, se marean, a tal, o que sea. E entón, claro, a muller sabe o que pasa. O estar en esta hora como está ela, xa sabe, ainda comitan na casa, no mar, ainda é pior, non? En cambio, o home non ten neno ningún nunca. A muller se ten o defecto que ten. Entón, xa a igualdade xa é esa. E que vos parides non. Xa nunca hai igualdade, nunca hai igualdade. A ver se me entendes. Hai xente que hai homes que lle gusta moito a cociña, non? Todo eso. Eu non estou moi acostumbrado a eso. A miña cousa da casa non me gusta, se é verdade. Eu casualmente ainda non sei en casa facer un ovo, porque se me estou moi acostumbrado a muller. A mí se me morre a muller, obra al agua, ao carallo, olvides. En terra. Fai 2 anos, 3, fomos para a campaña do Verdel da Xarda. Para Borela dije que ti non ve, muchacha, que non ve no barco, porque son uns homes, era un mes, que viñas ti con nós no medio. Dixe, non, papá, ou vão por mar ou vão por terra, senón vão con outro barco. E ela, sí. E nunha camiña de pequeno, ora non cambia, ora xa non mandou nela. Cando na camiña daquela, ora é imposible cambiala. Ela agora di que non, cando teño un neno, despois vão por mar igual, que tal. E eu espero que cambie un pouco, comprendes? Que deixe de vir ao mar, principalmente, porque ten que deixar. Non lle vai aguantando nesta bola. Ningún home, porque o home ten un negocio. Ten un restaurante, ten que atender o restaurante. Espero que ela, que non deixe o fillo polo mar, claro. É a lei de vida. Di que tes medo? Que a xente se impoña o que teu pai diga que isto que non é bon para ti ou a túa parexa ou que ti non queiras ir a traballar? No, que non sei. As dúas cousas. Eu penso que despois de que a criatura teña 5 ou 6 meses podes casi facer unha vida normal. Porque ora ser nai non é como cando fun eu. Que teu pai iba para o mar, pero cando viña do mar non me metía unha mão. Tiña que ir cos amigos a falar, a ver para outro día onde iban, onde deixaban de ir. E eu creo que teu pai desa vida cambiouxe un pañal ou dous, nada máis. E José, sabes, agora, a ver, sabes por teu cuñado tamén, que cuida de Marta, o que fai.
E antes non era nin que fueran máis machistas nin menos machistas, pero era outro nivel de vida, outra maneira. Eu como tampouco traballaba, pois tamén me dediquei máis a vos. É que a José nadie di que ao mellor ten que cambiar de traballo, ten que... o que lle vai cambiar a vida, a mí todo o mundo me di. Por que? A José non lle din porque José é un traballo moi distinto ao teu. Xa, xa. E como os pais normalmente siguen co rollo que vais con o mar, van seguir indo ao mar, verdad? E non van a parar. E as nais, pois ti terás que mirar e demostrarlo. E outras chavas que conocían foron diferentes a Jenny e ao mellor máis parecidas entre elas, pois porque só hai unha Jenny, tío. E outra persona así como Jenny, xa che digo que non conocí na miña vida, nin conoceré. Eu penso que relacionado co mar Jenny vai estar toda a súa vida, sabes? Non sei se ao mellor lle cambiará o tema de se ao mellor con 3 meses ou 4 meses, 5 meses, ela se adaptará ao mellor ir ao mar, sabes, ao primeiro, pero aos 5, 6 meses ou un ano, estou seguro que sí, que ao mar Jenny vai ir fijo. Seguramente non hai tantas mulleres no mar porque eu creo que están na casa cuidando os seus fillos. Eu teño a sorte de ter a José e a miña familia que, aínda que teñan algo de medo, sempre me van a apoiar en que poda compaginar o de cuidar ao meu fillo e poder ir ao mar. As musiñas do xundía sonche moi espabiladas. As musiñas do xundía sonche moi espabiladas. Fan o amor cando queren que nunca quedan preñadas. Me compraban la gaita, no la quiero vender, que la gaita que teño é da miña muller, é da miña muller, é da miña muller. Me compraban la gaita, no la quiero vender. E dixo mierda. No la vendas mi vida, no la vendas mi amor, que la gaita que tienes la tocamos los dos, la tocamos los dos, la tocamos los dos. Me compraban la gaita, me compraban la gaita, no la quiero vender.